Buenos días a todos e a todas. Vamos a dar comezo a este pleno. E empezamos co primeiro punto, que é a aprobación da acta da sesión anterior. Non sei se hai alguna objeción á acta, se alguén quere dicir algo. Pasamos a votar logo. Votos a favor da acta. Cantos somos? Teño que contar. 10 a favor. No, 11. No, a ver, dejadme contar. No voto allí, no voto. Non votei a favor. Claro. No, por eso estou contando, déxame contar. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 a favor. Abstención. E unha abstención. Abstención, sí. Vale. Segundo, donación da conta da constitución do grupo político municipal no Concello de Outeiro de Rei. A señora secretaria, se fai o favor, non lo lee. Presentáronse os escritos de constitución dos tres grupos. O primeiro presentado do PSOE, María del Carmen Acacio López, concelleira no Concello de Outeiro de Rei, e realizado o pleno de constitución mediante o presente escrito, veño de comunicar o alcalde presidente que proceda a constitución do Grupo Municipal Socialista no Concello de Outeiro de Rei. Do mesmo xeito comunico a designación como voceira María del Carmen Acacio López. José Pardo Lombao, María Begoña Seco Varela, José Llebra Morín, Pilar Méndez Lombao e Jesús Fernández García, María José Martínez Vigo, Fermín López González, Tania Díaz Seijas e Luís Alfonso Trigo Fernández, concelleiros da Corporación Municipal de Outeiro de Rei, elixidos nas eleccións locais de maio de 2023 pola formación política Partido Popular, comunican á Presidencia da Corporación a súa constitución como grupo político municipal coa denominación Grupo Municipal do Partido Popular e poñen no coñecemento que por acordo adoptado polas persoas que conforman o grupo designase como portavoz do grupo a José Pardo Lombao e portavoz suplente María Begoña Seco Varela. E Xosé Ferreiro Fernández, Elvira Lombao Vila e Miguel Vieito Villar manifestan que sendo elixidos e elixida como membros da Corporación Municipal o 28 de maio de 2023 proceden a comunicar a constitución do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego composto polos seguintes membros: Xosé Ferreiro Fernández, que actuará como portavoz do Grupo Municipal do BNG, Elvira Lombao Vila e Miguel Vieito Villar como viceportavoces ou portavoces suplentes. Bueno, pois, a parte nosa que vai constituir o grupo, podría ser discutible tal como se presenta, pero bueno, eu creo que nos parece ben que todos os partidos teñan máis ou menos concejales, teñan grupo político, co cual, por parte nosa, non hai ningún problema. Consideramos constituídos os tres grupos políticos. Terceiro punto, donación de conta do decreto de nomeamento de membros da Xunta de Goberno local, nomeamento de tenentes de alcalde, delegación de competencias da alcaldía e Xunta de Goberno local, periodicidade da sesión da Xunta de Goberno local e dación de conta da delegación das áreas en concellerías. Se fai a favor a señora secretaria, non lo lee. Decreto da alcaldía de nomeamento de membros de Xunta de Goberno local e periodicidade das sesións. José Pardo Lombao, alcalde presidente do Concello de Outeiro de Rei, acordo nomear membros integrantes da Xunta de Goberno local aos seguintes concelleiros na súa calidade de tenentes de alcalde, sendo o seu presidente quen ostenta a alcaldía, Begoña Seco Varela, primeira tenente de alcalde, María José Martínez Vigo, segunda tenente de alcalde, Fermín López González, tercer tenente de alcalde, José Llebra Morín, cuarto tenente de alcalde. A periodicidade das sesións de Xunta de Goberno local será os xoves ás 2 da tarde, no caso de que coincida o último xoves de mes par con sesión plenaria, celebrarase media hora antes da sesión plenaria. En nomeamento de tenentes de alcalde, José Pardo Lombao designa os seguintes tenentes de alcalde. Primeiro tenente de alcalde, María Begoña Seco Varela, segundo tenente de alcalde, María José Martínez Vigo, tercer tenente de alcalde, Fermín López González, cuarto tenente de alcalde, José Llebra Amorín. Delegación de competencias,
José Pardo Lombao, alcalde presidente do Concello de Outeiro de Rei, acordo delegar na Xunta de Goberno local as seguintes competencias da alcaldía: a disposición de créditos orzamentarios salvos de persoal por cuantía superior aos 4.000 euros, así como a concesión de axudas e subvencións nos termos fixados nas bases de execución do orzamento, a aprobación dos expedientes de contratación, licitación, perfección e extinción de contratacións e concesións de toda clase de cuantía superior aos 4.000 euros, a aprobación dos proxectos de obras e de servicios cando sexa competencia para a súa contratación ou concesión estén previstos no orzamento, a adquisición e enaxenación de bens e dereitos que non sexan competencia do pleno da corporación e sempre que o valor da operación exceda de 4.000 euros, o outorgamento de autorizacións e licencias, salvo que as leis sectoriais o atribúan expresamente ao pleno ou Xunta de Goberno local, e a declaración, outorgamento e revocación da condición de beneficiario dos servicios sociais do Concello. Bueno, pues e logo, perdón, sí, de delegacións de áreas en concellerías, sí. José Pardo Lombao, alcalde presidente do Concello de Outeiro de Rei, acordo delegar as facultades de impulso e supervisión conferidas á alcaldía nas materias que se relacionan a continuación nos seguintes concelleiros: Cultura e Turismo, María Begoña Seco Varela; Medio Ambiente, José Llebra Amorín; Deportes, Pilar Méndez Lombao; Mantenemento de Vías Públicas, Jesús Fernández García; Educación Infantil, Conciliación Familiar e Escola Infantil Municipal, Tania Díaz Seijas; Servicios Sociais e Igualdade, María José Martínez Vigo; Forestal e Montes, Fermín López González; Novas Tecnoloxías e Promoción Económica, Luis Alfonso Trigo Fernández. Pues quedan enterados os concejales. E pasamos ao cuarto punto. Proposta da Alcaldía de periodicidade das sesións plenarias. Co xeito de dar cumprimento disposto no artigo 38 do Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das Entidades Locais e 210 da Lei da Administración Local de Galicia, a Alcaldía propón ao Pleno Corporativo a adopción do correspondente acordo no senso de que as sesións ordinarias do Pleno teñan lugar os derradeiros xoves de cada mes par, ás 12 horas. No caso de que resultase festivo, tería lugar inmediato hábil posterior e a semana da sesión correspondente ao mes de agosto se celebrará no mes de setembro. Bueno, non sei se aquí hai alguna intervención, se alguén quer decir algo. Sí, gustaríamos comentar alguna cousa, señor alcalde. O Xoe vai querer decir algo? Vale, venga. Antes de que alguna outra cousa, saudar ao Pleno da Corporación, a primeira vez que me dixo el, e en todo caso fago con fondo orgullo, sendo consciente da responsabilidade que supón exercitar a labor de representación que me foi correspondida nas eleccións municipais. Xa é evidente que son unha persoa vehemente, unha persoa con conviccións férreas, a que lle gusta a lei non por profesión, senón por vocación. Iso en ocasións pode, facerme parecer demasiado vehemente, pero en todo caso a única finalidade que me move estando aquí é traballar polo ben dos veciños e veciñas do Outeiro de Rei. Sen máis pretensión ou sen pretensión de furtar máis tempo, adianto, señor alcalde, que nos absteremos nesta proposta. Non nos absteremos tanto polo fondo, no que eventualmente poderíamos estar de acordo ao respecto da periodicidade das sesións. Absteremos, señor alcalde, polo fondo, pola forma, perdón. Non hai ningún obstáculo, non parece haber ningún obstáculo para que dende o partido, o grupo municipal que exerce o goberno desta corporación se manteña un diálogo constante, normal ou habitual coas forzas da oposición, neste caso coa principal forza da oposición. Verá usted, repasando actas de anos anteriores, lía termos incluso procedentes de vostede ou do seu grupo municipal como manter un debate de altura ou un debate con serenidade, con finalidade de chegar a un acordo nas mellores circunstancias posibles. Creo que a mellor circunstancia posible é manter un diálogo normal coa oposición, neste caso por calidade democrática e por normalidade democrática. Non custaba nada ter falado con nós sobre este particular antes do pleno de hoxe, non tanto para solicitar a nosa voto a favor, que en calquera caso podría estar ou non comprometido, senón, insisto, por normalidade e calidade democrática. Esperamos que
nos próximos 4 anos poidamos ter realmente un debate nas mellores condicións posibles. É por iso que nos absteremos. Pois, eu creo que o mellor sitio para falar entre a oposición e o grupo de goberno son os plenos, porque son públicos, nos ve todo o mundo, porque se televisen en streaming, se quedan colgados, entón onde podemos expoñer cada unha das nosas posturas. Por suposto que desde o punto de vista de calidade democrática non vexo outra forma máis transparente de que os nosos veciños sepan as nosas posturas, que debatir nun pleno onde que a máxima transparencia realmente se fan as propostas e se chegan ou non a acordos. Entón, esa é a nosa línea que levamos mantendo há moitos anos. Creo que fomos pioneros en transmitir toda a transparencia posible con respecto á acción política deste Concello, e así o vamos a seguir facendo. E nosotros o vamos a fazer con todas as forzas políticas, evidentemente, como acabamos de fazer ahora creando grupos políticos. Para nosotros temos a obligación do goberno, temos a responsabilidade do goberno, porque así nos lo dicen os nosos veciños dunha maneira absolutamente clara e contundente, e evidentemente a oposición, pois, nosotros sempre vamos a escoitar, nada máis lexos da nosa intención e da miña intención, por suposto. E aí están os feitos, non o que eu diga, porque decirse pode decir o que se quere, pero cando a trayectoria está clara, está á vista e se demostra día a día, pois aí está. Entonces, usted non teña duda que vai a poder debatir con nós todo o que queira e vai a poder debatirlo con toda a normalidade do mundo, sobre todo con toda a normalidade que usted queira e que o seu grupo queira. Nosotros, evidentemente, sempre vamos dar esa posibilidade, e nosotros temos unhas conviccións moi claras e tamén moi contundentes da nosa ideología e das nosas obligacións con respecto ao que nos dicen os nosos veciños, e tampouco nos vamos a mover desa situación. Pero esa contundencia, esa claridade que temos de ideas non nos evita para nada debatir e acordar e consensuar cando seña posible, cando o consenso e o acordo sempre é cousa de 2 como mínimo. Pode ser incluso de máis, pero como mínimo de 2. Entonces, pode usted estar seguro, pode estar tranquilo, aunque é a primeira vez que está neste pleno, que así se fará ao largo de toda a legislatura e pouco máis. Entonces, non sei se vamos vamos pasar a votalo e esta proposta e pouco máis, non? Me parece que o grupo do PSOE decía que non quería facer intervención, non? Vale. Pois entón vamos pasar a votar. Votos a favor da proposta? 9. En contra? Abstencións? 2. Punto número 5. Proposta da Alcaldía de creación de composición de comisións informativas. Sí. José Pardo Lombao, alcalde presidente do Concello de Outeiro de Rei, no exercicio das competencias que me atribúe o 21 da Lei de Bases de Réxime Local, propoño ao Pleno da Corporación Municipal a creación das seguintes comisións: a Comisión Especial de Contas, ao amparo do disposto 91E da Lei de Bases de Réxime Local, coa seguinte composición e competencias, integrada por un presidente e 6 vocais, 4 do Grupo Municipal do Partido Popular, un do PSDG-PSOE e outro do BNG. As competencias propias da Comisión Especial de Contas serán as atribuídas por norma con rango de lei. E a Comisión de Asuntos do Pleno, amparo do disposto 91E da Lei 785 de Bases do Réxime Local, coa seguinte composición e competencias: presidente da Corporación, 6 vocais, 4 do Grupo Partido Popular, un do Grupo PSDG-PSOE e outro do Grupo Municipal do BNG. As competencias serán as atribuídas por norma con rango de lei, isto é, examen, estudio e proposta de todos os expedientes que vayan a ser sometidos a pleno e non se xa competencia do seu estudio, examen e proposta a Comisión Especial de Contas. Non sei se hai alguna intervención neste punto, se alguén quer intervenir. Sí, nós queremos intervenir.
Vamos a comentar, na da legislatura anterior xa comentáramos que nos gustaría que dentro destas comisións que houvese unha especial para as urbanizacións relacionada con contratacións e urbanismo, porque aínda en Outeiro de Rei segue habendo problemas con certas urbanizacións que penso que merecen unha atención especial. Deberíase empezar organizando como solucionar o problema que teñen nesas urbanizacións. Penso que nada mellor que unha comisión especializada no tema. Voto en falta esa comisión. Non vou arrancar os motivos ao respecto do punto da orde do día anterior, únicamente mencionarei ao respecto do que comentaba vostede que non se trata de provocar escurantismo no debate. O debate pódese producir no pleno, trátase de preparar axeitadamente os asuntos para que o pleno sexa o máis eficiente posible. Non nos quita o debate falar das cousas e preparalas da mellor maneira posible antes precisamente do pleno. O único que nos fai ser é máis rápidos e, insisto, moito máis eficientes. Ao respecto das comisións informativas, o noso acordo coa intervención da compañeira do PSDG, porque, entre outros motivos, é unha resposta, digamos, é unha proposta recurrente por parte do Bloque Nacionalista Galego nesta corporación a creación dunha comisión informativa en materia de urbanismo, repasando as ordes do día e as actas dos plenos dos últimos 4 anos. É máis que evidente que a cuestión do urbanismo nesta corporación é un tema que preocupa nun ou noutro sentido, un asunto que dedica moito tempo tanto da corporación como das forzas da oposición, que se vehiculizaría da mellor maneira posible nunha comisión informativa no que todas teñamos oportunidade de participar, non só pola cuestión das urbanizacións. Aquí quizáis engadiría un pouco máis de obxecto desa comisión. Hai moitos outros asuntos relacionados co urbanismo que podían ser levados, e volvo ao principio da miña intervención actual, preparados con eficiencia antes de traer ao pleno nunha comisión informativa. É por isto que solicitamos en todo caso que se amplíen as comisións, incluindo esta de urbanismo. Nada máis, grazas. Bien, pois eu vou a decir o mesmo que lles dixen sempre, que cada un pondrá na súa comisión. Bueno, o PSOE só pode poñer ao concejal que ten, que non ten máis que un. O Bloque pode poñer nesa comisión a quen queira, porque además non nos vamos a nombrar hoxe. Ustedes, cada grupo decidirá a quen quere poñer e xa non lo dirán para que se establezca, xa le dirán a señora secretaria para que se establezca os nombres das persoas que van na comisión. Pero se ustedes teñen interés na comisión de urbanismo como unha comisión especial, pois simplemente o que teñen que facer, no caso do PSOE xa non o pode facer, porque, insisto, só ten un concelleiro, non pode poñer outra persona distinta, pero no caso do Bloque, na comisión de asuntos do pleno, pode poñer o que seña máis especialista en urbanismo, se o considera ben. A min iso é cuestión de cada grupo, nosotros non vamos a decir o que van a facer, e nosotros, evidentemente, xa vamos a poñer nesa comisión de asuntos do pleno que todos os temas van a pasar por esa comisión. Entón, que tuviéramos 2 comisións ou 3, pois sería o mismo. Podríamos ter comisións do que queira e xéramos, pero van ser comisións de asuntos que se van a tratar nos plenos correspondientes. Co cual, sinceramente, non lle vexo ningún objeto, non? E, bueno, xa veremos o que pasa de aquí para diante, pero realmente os asuntos nas comisións se tratan con unha rapidez enorme. Entón, por suposto que nosotros sempre vamos a estar aí abertos en calquera comisión que vayan asuntos de urbanismo, pois se traten con todo o cariño e con toda a intensidade, como vamos a facer con todos os outros asuntos señan de urbanismo, señan de outra cousa. Evidentemente, o urbanismo neste concello é importante porque se desarrollou moitísimo urbanísticamente e hai un bon desenvolvemento urbanístico nel, e ademais é envidia moitas veces de concellos limítrofes, pero eso non ten nada que ver, e as urbanizacións teñen problemas como que os conocen perfectamente todos ustedes, porque xa debatimos desto moitas veces. Usted ao mellor non os conoce porque acaba de chegar, pero o seu grupo sí. Eu entendo que cando un grupo está na corporación, pois os que chegan irán na mesma línea do grupo, ou non, pero bueno, eso xa é cousa de cada un. Nosotros eso non nos preocupa. Nosotros, evidentemente, pois esas comisións vanlle dar a posibilidade a ustedes de que nos fagan propostas e de que debatamos,
E eu volvo a insistir, non hai nada mellor que debatir en pleno e abertamente de cara aos ciudadanos a que a máxima transparencia. Se iso non lles parece ben, eu sempre vou estar receptivo a falar con calquera de ustedes, a calquera dos miembros de calquera dos grupos, evidentemente, sin ningún problema, absolutamente sin ningún problema. Pero, vaya, o que non vou aceptar eu é que a transparencia do debate se vai a fazer mellor fora deste pleno que dentro deste pleno. Nada se vai a facer máis transparente fora deste pleno que dentro deste pleno. Entonces, bueno, pois non lle podemos aceptar esa proposta nin ao PSOE nin ao Bloque porque non ten sentido, baixo o meu punto de vista non ten ningún sentido. A min pareceme que é moi importante o urbanismo neste concello, hai máis cousas moi importantes además do urbanismo neste concello, pero en cada momento a Comisión de Asuntos do Pleno, que insisto, será o concejales que ustedes queiran poñer, que non os designamos nós, pois debate sobre o tema, se é urbanismo, se hai 3 ou 4 cousas distintas, pois a Comisión debatirá con todo o tempo que lle faga falta. Se vai un punto de urbanismo, outro punto de agricultura, outro punto de cultura, outro punto de asuntos sociales, pois en cada punto se debatirá todo o que haxa que debatir. E cada un non vamos a ter ningún problema en debatirlas. E volvo a insistir, cada grupo que poña os concejales que considere máis especialistas ou que considere máis preparados ou que considere que saben máis do tema. A nosotros eso nos vai a dar igual porque, insisto, ustedes son os que van a nombrar os seus representantes na comisión igual que vamos a facer nós. Entón vamos a pasar a votar a proposta da alcaldía de creación de composición de comisións informativas, quedando a comisión de cuentas por un lado e a comisión de asuntos do pleno por outro, non? Votos a favor. 8. Votos en contra. Abstencións. 3. Queda aprobado. Punto número 6. Proposta da alcaldía de nomeamento de representantes en órganos colexiados. José Pardo Lombao, alcalde presidente do Concello de Outeiro de Rei, no exercicio das competencias que me atribúe o 21.1 da Lei de Bases de Réxime Local, propoño ao pleno da corporación os seguintes nomeamentos. Mancomunidade de Municipios da Terra Chá, José Pardo Lombao e María Begoña Seco Varela. Consello Escolar, José Pardo Lombao. Asociación Desarrollo Rural ADR, Comarca de Lugo, José Pardo Lombao. Bueno, pois esa é a proposta que faremos nosotros. Non sei se alguén quere fazer unha intervención, alguén quere decir algo. Oi? Benega. Sin ánimo de roubar moitísimo tempo o pleno, serei breve. Mencionaba vostede agora na súa intervención dous elementos, señor alcalde. O primeiro deles, facer alusión a que son novo no pleno desta corporación, e en segundo lugar, unha sombra de sospeita sobre se coñezo ou non a actividade do meu grupo parlamentario nesta corporación. No pasado, coñezo, tive a oportunidade de ler, repasar todas as ordes do día e todas as actas dos últimos plenos, todas as que están colgadas en internet, que non son todas as que deberían estar colgadas en internet, se de transparencia falamos. Non son tan novo como parece, e iso lévame a querer intervir neste punto. Hai moitos outros puntos da orde do día, seguro que vai haber moitos ao largo dos seguintes 4 anos nos que vostede fai o que legalmente pode, e desde ese punto de vista non hai ningún tipo de reproche posible, pero hai cousas que quizáis, dende un punto de vista, de novo, e volvo ao principio da miña primeira intervención, por normalidade e calidade democrática, quizáis non deberían ser feitos. Non recollo aquí a tradición do meu grupo municipal, cando xa, alá polo ano 2019 ou 2020, o compañeiro Xavier Molinos lle facía a vostede a proposta de ter en conta a representatividade múltiple ou a diversidade na representación dos órganos colexiados. El utilizaba un termo que vou a recuperar e vou a resucitar aquí hoxe, que é o de xenerosidade política, tanto coa oposición e incluso coa diversidade de opinións e valoracións que pode ter vostede no seu propio grupo municipal. É por isto que votamos en falta esa xenerosidade política e esa representación diversa nos órganos colexiados. Nada máis, gracias. Bueno, a xenerosidade política vamos a ir vendo por ambas partes ao largo da legislatura, e a de legislaturas pasadas xa a conocemos. Entonces, bueno,
hai algo que usted menciona con moita frecuencia, sabes, da normalidade e a calidade democrática. Nosotros creo que estamos ao máximo nivel na calidade democrática e non vamos a aceptar ningún outro tipo de cuestión, non? A calidade democrática para nosotros é fundamental, é a base da nosa ideología, da nosa forma de ser. Entonces, evidentemente, desde ese punto de vista, pois, non sei se usted o pon en duda porque é novo nesta corporación ou se é simplemente pola súa forma de ver a política, porque a veces hai xente que a calidade democrática só a considera positiva cando se fai o que eles queren e non cando se fai o que dita a maioría. Entón, para min, a maioría nunha democracia é a que dicta as normas e pon as normas e respeta a minoría, que é o que nós facemos sempre, absolutamente sempre. E cando usted fala da generosidade, pois mire, xa lle dixen ao seu compañero Molinos, que non me olvido deso, aunque xa fai 4 anos, pero vou dicir ao que é o mismo. Cando un concello, unha administración, un goberno nombra os seus representantes noutra pode ser administración, que aquí incluso en algún caso é administración ou en algún outro órgano de tipo de competencia que poida ser, non? Pois lógicamente ten que nombrar as persoas de confianza do equipo de goberno, porque nada peor que se fora un órgano, imaginémonos a Mancomunidade de Municipios de Terrachá ou ao Colegio La Verde Ruiz de Outeiro e o seu representante tomara decisións na dirección contraria a que pensa facer o equipo de goberno. Pois sencillamente non tendría ninguna validez, non se podrían ejecutar, non serían eficaces nin válidas para nada. O único que faríamos con eso é crear un gran problema a onde mandáramos algún representante de outros grupos políticos que evidentemente, como é lógico, pensarán distinto a nós e propondrían cousas distintas ás que propón o equipo de goberno. Entón, como nosotros temos moi claro que temos a obligación de gobernar este concello porque así nos lo impuñeron os nosos veciños, así nos lo mandaron reiteradamente, pois evidentemente non vamos a facer nunca, absolutamente nunca, deixación de funcións e deixación das nosas obligacións. Entonces, evidentemente, non podemos nombrar a persoas de grupos da oposición, porque non tendría sentido. Non sei se ustedes se sentirían cómodos siquiera. Eu non me sentiría cómodo se me nombraran a min representante, se eu fora concejal ou diputado, noutra administración onde eu non tuvera por que, realmente non podría ir ali a tomar ningún tipo de decisión, porque as últimas decisións toma o equipo de goberno da administración determinada. Entonces, pois é como cando mandamos un embajador a un país distinto e resulta que toma e decide cousas contrarias ao goberno de turno. O máis normal é que automáticamente seña cesado, pero iso non é o problema. Eso, pois vale, en política pasa todos os días, se cesa todos os días a alguna persona, pero o que está claro é que iso transmite unha imagen moi negativa, pésima, e o que se consigue é que a administración funcione moito peor. Entonces, para nosotros, evidentemente, nombramos en órganos, en outros tipos de órganos colegiados ou administracións, pois, lógicamente, nombramos a membros do equipo de goberno, porque, lógicamente, irán cos criterios do equipo de goberno para que despois esos acordos que se tomen nesas distintas administracións se poidan levar a cabo, porque imaginémonos que vamos á Mancomunidade de Terrachá e aprobamos un presupuesto con representantes deste concello e despois resulta que o equipo de goberno e o pleno do concello decide que ese presupuesto non se vai a aprobar así porque é o que é soberano para facelo. Entón, lógicamente, o único que crearíamos é un problema en outra administración e demostraríamos, ademais, moi pouquinha coherencia e nula eficacia. Por lo tanto, pois eu creo que ese argumento está máis que claro, que polo cual non se debe facer o nombramiento de unha persona que está no grupo da oposición cando a obligación nosa e a claridade con que temos este goberno é absolutamente monocolor, non?
Iso se pode facer onde hai gobernos de coalición, onde non hai realmente grupos mayoritarios. Pois, bueno, evidentemente, cando non hai maiorías, pois haberá que negociar, pois uns farán unha cousa, outros farán outra, uns irán uns órganos, outros tendrán outras delegacións, pero iso nunca, vaya, ademais, nunca lle lo vien fazer aos seus grupos precisamente onde gobernan, tampouco lle lo vien fazer en ningún sitio. Entonces, por tanto, non podemos mudar esa proposta. Vamos pasar a votar. Votos a favor da proposta? 8. Votos en contra? Non hai. Abstencións? 3. Queda aprobado. E vamos polo punto número 7. Proposta da Alcaldía en delegación de competencias plenarias na Xunta de Goberno local. Se fai o favor a señora secretaria. De acordo co artigo 22 da Lei Reguladora das Bases de Réxime Local, o alcalde propón ao Pleno da Corporación a delegación na Xunta de Goberno Local das seguintes competencias plenarias: a concertación das operacións de crédito e tesourería, as contratacións e concesións de toda clase de competencia plenaria, a aprobación dos proxectos de obras e servicios cando sexa competente para a súa contratación ou concesión, a adquisición de bens inmobles e dereitos suxeitos á legislación patrimonial, as enaxenacións patrimoniais cando o seu valor supere o 10% dos recursos ordinarios do orzamento e as dos bens de carácter histórico-artístico con independencia do valor e as permutas de bens inmobles, a aprobación e modificación de prezos públicos, o exercicio das competencias plenarias en materia de expropiación forzosa, o exercicio de accións xudiciais e administrativas, a defensa da corporación en materia de competencia plenaria, o recoñecemento extrajudicial de créditos e a declaración de lesividade dos actos do Concello. Bueno, pois estas son as competencias que propoñemos delegarlle desde o Pleno á Xunta de Goberno para que a Xunta de Goberno local realmente teña razón de ser e teña, pois, o que dice a súa palabra, poida ejercer a acción de goberno. Non sei se hai alguna intervención. Denegar. Intentaré ser breve, señor alcalde, xa lle adianto que votaremos en contra da proposta. A calidad democrática, a normalidade democrática, sí, son palabras que me gustan, direi máis, son palabras que me encantan. Son palabras que non son só palabras, senón que hai que dotar de contido. A calidad democrática non é un mantra que repetir, non é esa verdade que repetir hasta que se consolida, senón que é algo polo que apostar e que mova decididamente a acción de goberno. Calidade democrática, e mencionaba vostede ao largo das súas intervencións agora, é que se graven as intervencións no pleno, é que a xente teña colgada a orde do día dos plenos e despois as actas, que poida fiscalizar realmente a acción de goberno. Non parece calidade democrática extraer determinadas competencias que son originalmente plenarias, así o digo o artigo 22 da Lei de Bases de Réxime Local, e colocalas nun órgano que, mellor ou peor, temos que convir en que é máis opaco que o pleno municipal. En todo caso, non se beneficia daqueles elementos de transparencia que eu acabo de mencionar agora mesmo. Non parece que respete a normalidade e a calidade democrática furtar do debate no pleno, volvemos a unha cuestión que xa saliu na sesión de hoxe, e colocar na Xunta de Goberno onde, desde logo, pois, as posibilidades de fiscalización da acción de goberno son, en todo caso, moito menores. Dicía vostede no seu discurso da toma de posesión que goberna para todos e para todas as veciñas e os veciños de Outeiro do Rei. Non nego ni cuestiono iso, son realmente as palabras oportunas para ese momento. Agora, sexamos lóxicos e consecuencias co que decimos, seguimos a gobernar para todos e para todas, fagamos gala diso, gobernemos sin complexos, permitindo que as veciñas e veciños poidan mirar o que facemos e poidan mirar como o facemos tamén. Se colocamos competencias nun órgano, de novo, máis opaco que o pleno municipal, pode dar impresión de que temos algo que ocultar, ou que teñen vostedes algo que ocultar, pode dar impresión de que o control público non é oportuno nesa materia. Dicía aquel, la mujer del César non só tiene que ser honrada, sino que tiene que parecerlo. É dicir, a acción de goberno non só ten que ser honrada, non estou cuestionando en absoluto a honradez da acción de goberno, baixo ningún concepto, non estou vindo por ese camiño, o que sí, fagamos todo o esforzo para que tamén o pareza. É só por unha pequena mención que facía vostede na interpelación anterior, ou na intervención anterior.
fagamos todo o posible por intentar rebaixar o ton do debate político. Non hai por que polarizarnos, non hai que facer conatos de ataques ad hominem, non procede, non tome vostede a discrepancia como un ataque persoal, non é o caso. Eu podo ser unha persoa nova, vehemente, pero en todo caso sempre respetuosa, e creo que podemos facer o posible por manter sempre as formas, incluso cando nos custe un chisquiño de traballo, facer todo o posible por entendernos. Discrepar é simplemente achegar elementos ao debate para tomar en consideración. Vostede pode estar en contra ou a favor e podemos tomalo con total normalidade e, de novo, calidade democrática. Moitas gracias. Vale, independentemente de todas as competencias que pasan, se é legal ou non, que sí, que todas as competencias que pasan á Xunta valeírase o contido do pleno. Realmente aquí non imos decidir cousas que van ser moi importantes para o goberno de Outeiro de Rei. Independentemente diso, pareceme que debería haber máis transparencia. Estou totalmente de acordo co compañeiro do BNG. Por un lado, penso que deberíamos, para que fose todo máis áxil, deberíamos recibir todos os componentes da oposición, incluídos, por suposto, se queren, os que están gobernando, a recepción das actas vía correo electrónico, pero según haxa unha reunión da Xunta de Goberno, inmediatamente deberíamos recibir esas actas. Eu xa o solicitei durante a pasada legislatura, pero, bueno, denegouseme a miña petición. Desa maneira, pois, chegaríamos todos os membros da oposición a estar inmediatamente informados do que se decide nesas xuntas. Despois, tamén comentara o señor alcalde aos comezos da anterior legislatura, nun pleno como este, que pensaban o mellor retransmitir eses plenos de xuntas. A cousa segue igual, non sei se teñen pensado cambiar, se é posible, claro, porque o mellor técnicamente non é posible, pero se lles pasou outra vez eso polo seu pensamento. E nada máis. Gracias. Bueno, eu creo que non dixen nunca eso, pero estou seguro, vai. Pero se somos pioneros transmitindo os plenos, se retransmitiramos as actas da Xunta de Goberno, entón deixaríamos quedar moi mal a moitas administracións moito máis grandes, con moita máis capacidade, e a moitos sitios onde gobernan ustedes. E seguramente o podremos ir vendo en pouco tempo. Nosotros somos dos primeiros que constituímos a corporación, pero iremoslo vendo ao largo do tempo. Evidentemente, as actas lles pasan aos concejales, pero os funcionarios teñen un traballo que facer, teñen que redactar esa acta, e evidentemente, a veces, as cousas non poden ser todas inmediatamente, non? Esta acta non queda redactada. Sí. Disculpa, Carmen. Estáis dados de alta en Gestiona con acceso a los libros, con lo cual tenéis acceso inmediato a todas las actas de Junta de Gobierno local, porque se suben de forma inmediata al día siguiente. Si quieres, te quito el acceso a los libros y te las mando por correo, como prefiráis, me da igual. Se hizo así para que tuvieseis acceso inmediato a las actas, y es inmediato, porque se hacen al día siguiente. Pero yo no tengo ningún inconveniente, cambio la configuración, quito el acceso a los libros y se os mandan por correo, lo que prefiráis. Pero esas reunións que hai nos non controlamos tanto facendo. Perdón, só lle está dando unha información a secretaria, non poden entrar en debate. Vale, simplemente quería aclarar eso. Simplemente o digo porque nos non temos constancia desas reunións de xunta, non sabemos se se realizan cunha regularidade esas reunións, entón non sabemos cando van cando van a aparecer esas actas, cando se van a efectuar esas actas. Aí está o problema. Vamos a ver. E temos que estar moi pendientes de entrar no sistema. Podemos tergiversar as cousas que queiramos. Podemos ya darlles as voltas que queiramos. O pleno acorda cando son as xuntas de goberno ordinarias. E todos sabemos cando son as xuntas de goberno ordinarias. E pode haber algunha extraordinaria, como pode haber algún pleno. E lle está dicendo a señora secretaria que non é que o vayamos a facer, é que o estamos facendo. Que se colgan ao día seguinte, que realmente pensei que se tardaba un pouco máis dun día, porque a veces me parece moita velocidade, posto que acabamos a Xunta de Goberno a última hora, porque estemos sempre a última hora, e que esteñan colgadas ao día seguinte, pois realmente eu nin había mirado eso. Pois realmente me parece unha eficiencia extraordinaria por parte da señora secretaria e dos funcionarios que traballan no tema. Entonces, me parece que máis agilidade e máis transparencia me parece imposible. E
E evidentemente, dixeno antes que somos pioneros. Hai algúns concellos onde ustedes gobernan que non transmiten para nada os plenos e non os colgan nas páginas web. Pero bueno, a min tampouco me importa o que pasa noutro sitio, a mí me importa o que pasa en este concello, porque quero que os veciños de Outeiro de Rei teñan a máxima transparencia e a máxima calidade democrática. E a calidade democrática se ve en moitas cousas. A calidade democrática non se ve cando os gobernos de España van colonizando órganos que deberían de ser absolutamente independientes, e ustedes un están no goberno e outros apoiándoos, e ustedes ven a falarnos aquí de calidade democrática, e que eu pensei que non tiñamos que entrar nestes debates todavía, pero xa temos que entrar, polo que vexo, porque xa me repite cada punto que fala na calidade democrática. É menos calidade democrática que poñer un ministro de fiscal general, ou menos calidade democrática que colonizar o Tribunal Constitucional, e os do Bloque non se rían porque ustedes son colaboradores dese goberno. Ustedes, eu non sei se os dos hoy se dan conta, pero a min eso tampouco non me preocupa que se den conta ou non. Cando queren, ustedes son os que os apoyan e de vez en cando se ríen do que fan, parece o que fai o goberno, e o PSOE. Porque claro, o responsable máximo do goberno é o PSOE, eso é evidente, eso está claro, e é o que ten a máxima responsabilidade destas cousas que está facendo. Pero é que vir falar de calidade democrática a un concello que debe facer non sei cantos anos, é que non quero mentir, pero a mellor 15 ou 20 anos que transmite e colga as actas dos plenos directamente e que o está transmitindo en streaming como estamos facendo agora, hombre, e que ao día seguinte teñen as actas da Xunta de Goberno, hombre, excepto que ustedes queiran facer de goberno, sin ganar, que xa sei que non lles importa, que o fan en moitos sitios. Ustedes non lles importa non ganar e ao día seguinte presentándose pedindo que os feliciten porque ganaron as eleccións. Non, as eleccións gana sempre o que ten máis votos e o que ten máis concejales. Non as gana nai demais. Despois hai xente que goberna incluso sin ganar, que tamén se facía xa na época de Franco en España, os que somos máis vellos xa o sabemos, que sin ganar eleccións tamén se gobernaba. Agora faino moita xente, moitos partidos que se lles enche a boca de falar de calidade democrática. E a calidade democrática hai que practicala, non falar dela, porque cando se practica a xente a ve, e cando non se practica a xente nos pasa factura. E aí teñen as facturas. E seguirámolas pasando estes próximos días, a xente seguirá pasando factura. Nosotros teño dito aquí moitas veces, e quero que quede claro, tamén para os novos concejales, que nosotros somos absolutamente previsibles. Creo que casi o 100% do que estamos propoñendo neste pleno ven xa da legislatura anterior. Apenas facemos movimentos de ningún tipo, porque nosotros queremos ser previsibles, queremos que os nosos veciños sepan o que facemos. E aí está claramente. E tan claramente está que o día seguinte as actas da Xunta de Goberno as teñen os concejales da oposición. Despois ao mellor dicen que non teñen información, pero bueno, eso é o seu problema. Nosotros tampouco nos preocupa as queixas que fan os concejales da oposición, porque nós gobernamos para os veciños, fundamentalmente para os veciños. E por eso o decimos aquí, por eso transmitimos desde aquí e por eso queremos que o sepan os veciños desde aquí. Nosotros para quen gobernamos son os veciños de Outeiro de Rei. E cando falamos da calidade democrática, falamos da calidade democrática deste país. Este país ten a responsabilidade de gobernar neste momento o PSOE e unha serie de partidos nacionalistas, incluído o Bloque. E Podemos tamén, por suposto. E son os que nos están socavando a calidade democrática neste país. Eses son os que nos están socavando a calidade democrática. Dunha maneira clara e descarada, ademais. Entonces, non vamos a aceptar ese tipo de... Usted dice que era vehemente, eu tamén son vehemente, moi vehemente, pero sí que razono, escoito e contesto. Eso non o vou deixar de facer nunca, absolutamente nunca. Porque, ademais, me pediron os meus veciños, me pediron, xa con moitas veces consecutivas, que o faga neste pleno e por eso me dan unha responsabilidade de gobernar. A min e o grupo de goberno, por suposto. Aunque tampouco non hai que olvidarse de que a lei de régimen local aprobou un goberno de izquierdas e fai aos concellos e ás diputacións absolutamente presidencialistas. Absolutamente. Hasta tal nivel que nin siquiera había que fazer unha xunta de goberno se non se quixera. O sea que, miren ustedes, bueno, non hai que ir moi lexos, que cerca tuvemos alcaldes que gobernaron con 2 ou 3 concejales tendo o Concello 25, co cual está claro que os concellos son absolutamente presidencialistas, gracias a esa lei que agora de vez en cando ustedes nos piden que fagamos cousas contrarias ao que dice a lei.
Menos mal que reconoceron que o que facíamos era legal, menos mal que o reconoceron. Por lo tanto, as delegacións de competencias, as delegacións de competencias do Pleno que transmitimos á Xunta de Goberno creo que deben estar transmitidas porque a Xunta de Goberno é o goberno local deste Concello. Entón é como se o Parlamento de Galicia ou o Parlamento de España lles limitará as competencias ao seu goberno. O goberno é quen ten a acción de goberno e os plenos son os que teñen o control sobre ese goberno e para iso están todos os órganos de control e a transparencia que nós levamos adiante que non tiñamos por que facelo, porque, insisto, moitos concellos do Partido Popular non o fan, do PSOE tampouco, e do Bloque tampouco, o que nós facemos. Entonces, vale, me parece que pidan máis, eu non estou en desacuerdo con eso e por eso non me parece mal, pero creo que nosotros estamos á cabeza e somos pioneros en todo ese tipo de cousas. Por lo tanto, vamos a pasar a votar esta proposta da Alcaldía de Delegación de Competencias do Pleno da Corporación na Xunta de Goberno. Votos a favor? 9. 8. Votos en contra? 2. Abstencións? 1. Pasamos. Vamos a ver. Punto número 8. Proposta da Alcaldía de designación de dietas a dedicacións exclusivas a personal eventual e a concelleiros. Dase lectura, sí, as dietas, igualmente a asignación económica a grupos políticos e por concelleiro, de acordo? Sí. Entón, José Pardo Lombao, alcalde do Concello de Outeiro de Rei, propón ao Pleno da Corporación o seguinte: primeiro, establecer unha indemnización por asistencia a órganos colexiados de 130 euros sesión. Segundo, fixar as dietas oficiais da seguinte forma: dieta completa, pernoctando fora do domicilio 150 euros, media dieta, xestións fora do municipio 100 euros, salvo para os concelleiros que ostenten dedicación parcial ou exclusiva, que será de 50, kilometraxe oficial 0,30 euros kilómetro. Terceiro, asignar unha dedicación parcial ao 60% de xornada á Concellería Delegada de Mantenemento de Vías Públicas cunha retribución bruta anual de 27.000 euros distribuídos en 14 pagas e asignar unha dedicación parcial a 45% de xornada á Concellería Delegada de Deportes cunha retribución bruta anual de 23.000 euros distribuídos en 14 pagas. Determinar, cuarto, a creación dun posto de personal eventual cunha retribución bruta anual de 30.000 euros distribuídos en 14 pagas. E a efectos da súa actuación corporativa, os membros das corporacións locais se constituirán en grupos políticos na forma de cos dereitos e obligacións que se establezcan, con excepción de os que se integren no grupo que constituye a súa formación electoral pola que foron elexidos ou abandonen o seu grupo de procedencia que terán a consideración de membros non adscritos. O Pleno da Corporación, con cargos e orzamentos anuais, poderá asignar aos grupos unha dotación económica que debe contar cun componente fixo idéntico para todos os grupos e outro variable en función do número de membros, dentro dos límites que establezca a Lei de Orzamentos Xerais do Estado. Ben, pois, en base á norma transcrita e cogadas ao mandato representativo, propoño ao Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo: establecer unha asignación económica aos grupos políticos municipais consistente nunha cantidade fixa de 2.000 euros ano e outra variable de 1.600 euros ano por cada concelleiro integrante do grupo político. Ditas cuantías se farán efectivas mediante transferencia bancaria á conta aberta a nome de cada grupo político. Bueno, non sei se quero fazer unha intervención. Como ustedes ven, pois facemos unhas asignacións moi, entendo que moi moderadas con respecto ao que a lei nos permite dedicar a este tipo de cuestións. Facemos unhas subidas en algúns casos, en outras nin subida, facemos ninguna, siquiera se mantén o mismo da legislatura pasada. Pasamos nas asistencias aos diversos órganos colegiados de 120 a 130 euros, que non chega a ser o 10%, e pasamos na asignación a concejales de 1.500 a 1.600 euros o ano, que tampouco chega a ser o 10%. Me parece que ca inflación que estamos soportando nos últimos anos, o que facemos é realmente rebaixar o coste. O mesmo podría decir das dedicacións exclusivas, porque as dedicacións parciales, que non exclusivas, que non nombramos ninguna dedicación exclusiva, posto que esa cantidad global que dedicamos este ano, esta legislatura,
este ano, que se pode variar ao largo da legislatura ou non, pero bueno, na legislatura pasada era absolutamente a mesma cantidad, e, polo tanto, o que estábamos facendo, o que están facendo os membros da corporación que dedican tempo ás labores de gestión deste Concello, pois é realmente rebaixando o seu salario, que eu creo que se aplicáramos a inflación desde fai 4 anos para aquí, pois dada a situación desbocada de inflación que estamos padecendo neste país, pois me parece que tendríamos que ir por alá por encima do 30 ou do 40% para manter os mesmos salarios, as mesmas indemnizacións, e nos casos onde a subimos, estamos a subindo por baixo do 10%, e noutros casos nin siquiera a subimos e nunca mantemos. As dedicacións parciales ou cómputo global é exactamente o mesmo, e quero dicir tamén que o que nos permite a lei no cómputo global, aquí dedicamos a dedicacións exclusivas parciales 50.000 euros ao ano, e o que nos permite a lei para un concello como este, a lei que non facemos nós, senón que fan os gobernos centrales de turno, pois é máis de 50.000 euros por dedicación exclusiva, onde permitiría un concello deste tamaño 3, onde permitiría un gasto de máis de 150.000 euros, e nosotros vamos a dedicar 50.000 euros. Insisto, na línea da legislatura pasada, de ser absolutamente discretos, de ser absolutamente conservadores tamén neste tema, e sobre todo de dedicar unhas cantidades sumamente razonables e moi, eu diría incluso moi raquíticas, e sobre todo digo porque non me afecta a min en case ningún caso máis alá que nos temas de asistencias as xuntas colegiadas, que me afecta a min igual que aos grupos da oposición, igual que a todos os concejales, pero digo que incluso son unhas cantidades moi raquíticas, pero dada que a situación de a política debe ser estar a disposición do pueblo, colaborar, axudar, pero evidentemente ao mesmo tempo tamén hai que indemnizar as persoas que lle dedican un tempo, sobre todo un tempo moi importante, a compensarlles a súa vida personal, non? Entón, nesa línea de continuista, digamos, que tiñamos, pero unha línea continuista a baixa. Eu diría que hoxe podemos decir sencillamente que rebaixamos os costes do equipo de goberno para o Concello de Outeiro de Rei. E rebaixámolos, eu non fixen os cálculos, pero se fixéramos os cálculos da inflación é ben fácil sabelo. Non creo que en 4 anos a inflación baixara do 30 ou máis por cento ao largo destes 4 anos, e nas dedicacións parciales van a mesma cuantía, nas asistencias van en menos do 10%, e nos kilómetros van exactamente na mesma cuantía. Por lo tanto, quero tamén transmitirlles aos veciños de Outeiro que intentamos ser austeros e intentamos prestarlle o mellor servicio posible, porque realmente eu quero agradecerlles tamén desde aquí, xa o fixen máis veces, pero farei non moitas máis veces porque non me cansarei de agradecerlles esa confianza que nos dan unha vez detrás de outra. É a 7ª vez consecutiva que eu me presento ás eleccións neste Concello con casi todo o equipo de goberno, se foron facendo unhas renovacións e prácticamente foron renovacións pouco máis alá que por cuestión de edad, e as consecuencias electorales foron sempre dunha maneira enormemente satisfactorias para este equipo de goberno. Entón, nós non lles podemos fallar, e como non lles podemos fallar, vamos a empezar por, de alguma maneira, rebaixarnos os costes salariales que ten para este Concello, e a maneira de rebaixarnos é non aplicar a inflación, porque aplicar a inflación sería mantener os salarios de todo tipo, e cando me refiro a salarios, pois me vale igual para as indemnizacións, pero, bueno, creo que temos a obligación de devolverlles parte desa confianza que nos deron, e ao largo do tempo esperamos poderlle devolver ca máxima intensidade posible. Por lo tanto, non sei se ustedes queren fazer alguna intervención, pero esa é a proposta nosa, e agora por parte do BNG que nos diga o que considere oportuno. Ben, antes de nada, indo unha nota sobre o tema anterior, a nos vanos perfectamente o sistema de actas das xuntas de goberno.
Vámonos perfectamente. Si é certo que cando eu entrei de concelleiro há 8 anos tuvemos moitos problemas con ese tema, pero pasado 2 anos máis ou menos, dende entón, si que é certo que as actas, tanto os decretos como as actas de Xunta de Goberno vámonos perfectamente, o sistema do gestión non fai falta que me manda por correo, porque, bueno, cando se queren consultar xa están ali. En canto ao punto en cuestión que estamos a tratar, eu creo que hai un tema previo que é moi importante poñer en riba da mesa antes de abordalo, que é a propia situación económica que estamos a vivir no Concello de Outeiro. Eu creo que hai que lembrar que temos encima de nós un crédito de 1.200.000 euros somente para pagar o gasto corriente deste Concello. Un crédito para pagar as facturas, a da luz, a do teléfono, os gastos de persoal, os gastos de mantemento dos servicios básicos, etc. etc. Un crédito que agora non lembro exactamente, tiña unha cadencia de creo que 2 anos, non sei, ou 3, xa hai que empezar a pagarlo este ano, o ano que ven, pero hai que pagarlo. E a maiores deso temos cando menos outros 2 créditos, un do centro de día e outro tamén dos investimentos que se fixeron en pistas e en outras cousas, creo que lembrar nos orzamentos do ano 2021. Con eses créditos, lóxicamente, esa falta de diñeiro evidente que hai no Concello de Outeiro, hai servicios moi básicos que empezan xa a notarse os problemas. Falando de dous que están neste momento de actualidade, podemos estar a falar de como están as cunetas, a limpeza das cunetas ao longo do Concello, que cada ano que pasa se empezan a limpar moito máis tarde e chega un momento que prácticamente xa nos come a erva os que andamos polas pistas. Ou, por exemplo, outra cousa que está de actualidade, como é a eliminación, por lo menos onde eu sei neste momento, de un servicio que estaba moi ben valorado hasta agora, que moitos e moitas fomos usuarios durante anos del, como eran os propios cursos de natación, neste caso na piscina de Bonxe, tanto para nenos e nenas como para adultos, que, polo que sei este ano, hasta onde eu sei, e que me corrixan se me equivoco, en principio non nos vai haber. Eu estou convencido que eso debe á situación económica. Tendo eso en conta, a hora de debater este punto, non só por a cantidade do montante total de gasto que dedicamos a isto, senón polo seu significado político e o símbolo e a mensaxe que lle mandamos á poboación, hai que ser moi prudentes a hora de abordarlo. Entón, vou intentar desglosar as 4 cuestións que se plantean aquí, toda xunta, non sei se van votar as 4 xuntas. Sí, os 4 xuntas, ben. En primeiro lugar está o tema das dietas. 30 céntimos por kilómetro, pareceme que é algo, non sei, o así cualificativo que se me ocorre, cando menos injusto, tendo en conta que os traballadores e as traballadoras de calquera administración pública cobran pouco menos da metade por ese desplazamento, e tendo en conta, sobre todo, que os traballadores e traballadoras desta propia administración do Concello de Outeiro ou traballadoras de empresas que traballan para o Concello de Outeiro non cobran nin con moito estas cantidades. Non me parece xusto, nin creo que seja unha mensaxe axeitada que lanzar á ciudadanía que un concelleiro ou unha concelleira cobre 30 céntimos por kilómetro e un funcionario ou unha traballadora do SAF non cobre esa cantidad. Non vexo por que se cobras salario mínimo, cobras menos diñeiro por desplazarte, e se cobras máis cartos, cobras máis diñeiro por desplazarte. Non ten sentido. Ou se eres político, cobras unha cantidad, e se non eres político, cobras outra cantidad. Non ten sentido, nin ten ningún tipo de argumentación lóxica para facelo. Eu creo que todos, en todo caso, terían que cobrar o mismo, porque o gasoil ou a gasolina costa o mesmo para todos, e os coches costa o mesmo para todos. Primeiro punto. Segundo punto, dedicacións exclusivas. É certo... Perdón? Parciales, é igual, dedicacións parciales. É certo, a ver como me explico, que xudgar a priori que vai pasar é cando menos non é moi correcto, pero aquí temos a ventaxa que levamos xa 2 anos ou 3 anos ou algo así con ese tipo de dedicacións exclusivas, e a experiencia dinos é de verdad que non quero que isto se me interprete que é un ataque persoal ou que ten nada que ver co traballo que cada persoa desta corporación poida ter na súa vida privada. Non ten absolutamente nada que ver. É dicir, pode ser un magnífico profesional no teu traballo, ser un moi bon traballador, bueno, todo o que queiremos, pero nós, pola experiencia que observamos, sobre todo depois dos cambios que houve na mitad do mandato anterior, pensamos que estas dedicacións que houve foron completamente irrelevantes para o funcionamento do Concello. E como irrelevantes que consideramos que son, non consideramos que sexan necesarias. É a nosa opinión sincera e política.
Non quero, baixo ningún concepto, que se pode interpretar con ningún tipo de menosprecio hasta cara as persoas que ostentaron ou poidan ostentar estas dedicacións. Seguinte cuestión. O persoal eventual. Pois tamén pensamos que, dada toda a situación económica que intentei explicar ao principio, e dado que o Concello de Outeiro é un concello moi importante, un concello magnífico, pero non deixa de ser un concello de 5.300 habitantes máis menos, non? Eu creo que non ten necesidade de ter persoal eventual. Creo sinceramente, é a nosa opinión política, insisto. É certo que hai 4 anos aprobouse e non se executou. Non sei se este ano está pensado executar ou non, dependerá da vontade política do goberno municipal. Pero nós a priori consideramos que non é necesario, co cal non nos parece correcto que se faga. Cuarta cuestión, grupos políticos. É certo, e manifestámoslo claramente, que a cantidade económica que se asigna aos grupos políticos, xa o dixemos en unha ocasión, parécenos hasta excesiva. E incluso, vamos máis alá, nós preferiríamos que a asignación fora bastante menor e ter dereito a un local para o funcionamento do grupo no propio Concello. Cambiaríamos unha moi boa parte da asignación económica ao grupo político por ter un despacho na casa do Concello para poder traballar. Hai que ter en conta que o Concello non é o Concello do grupo de goberno, é o Concello de todos os cidadáns primeiro e logo de todos os grupos políticos que participamos nesta corporación. Non se pode facer ese tipo de símil de que automáticamente, como un partido político gana unhas eleccións, ten dereito a todo e os demais xa non temos dereito a nada. Non, non é así. Non é así. E máis, o que estamos propoñendo, incluso podía supoñer un aforro, é dicir, dennos un local para funcionar e dennos unha parte solamente do que se nos asigna para o funcionamento do grupo. Nós preferiríamos así e, desde logo, neso seguiremos defendendo. E xa remato, por último, neste apartado dos grupos políticos, porque é a segunda vez que ocorre e creo que ten que dar moi claro. A asignación aos grupos políticos é unha cantidade, a que sexa, a que corresponde a cada un, e determínase en función de 2 parámetros. Un, que é unha cantidade fixa, e outro parámetro que é o número de concelleiros que tes. Nunca, en ningún caso, e a lei é clarísima ao respecto, ese diñeiro que se reparte baixo o parámetro do número de concelleiros son pos concelleiros. Ese diñeiro está tasado de forma legal, concretamente, para que pode ser destinado. E nunca, en ningún caso, pode ser destinado para o uso dos concelleiros de forma discrecional. Está perfectamente tasado. Cada grupo político con esta proposta que fai o goberno municipal vai recibir unha cantidade. Está pautado en que se pode gastar. Punto. Nada máis. Non é nin salario dos concelleiros, nin dinheiro pos concelleiros, nin en nada que nin o concelleiro ou concelleira, nin o grupo político poida gastar no que lle dé a gana. Está perfectamente definido, ou por menos así o entendemos dende o BNG, e así o seguiremos facendo, o fixemos hasta agora, e o seguiremos facendo no futuro. Nada máis. Iso é. Teño varias dúbidas, porque xa que non se tratou este tema, cando se falou das delegacións das concellerías de aquí de Outeiro, vexo que desaparece, que, bueno, todo vai levar a pregunta que despois vou facer, vexo que desaparece a delegación correspondente a Agricultura e Gandería. Anteriormente había unha, agora non hai. Entón, pregúntome tamén quen vai levar o viveiro industrial e a xestión do parque empresarial, cando tampouco se lle atribúe a ningún concelleiro neste momento. E vexo tamén algo que me chama moito a atención, que a concelleira delegada de Deportes agora mesmo nada máis que vai ser concelleira delegada, ten a concellería delegada de Deportes, a que lle vai a dedicar o mesmo que lle adicaba cando tamén se lle incluían nas súas atribucións medio ambiente e turismo. Pregúntame cal é a razón desta decisión. En canto ás asignacións, estou totalmente de acordo con vos, cos compañeros da oposición. Por que non se decide cedernos aos grupos da oposición un local nunha das escolas, que hai moitas escolas en todo o Concello que seguramente que non se lles dá un uso, e incluso renunciar ou quitarnos ou renunciar as asignacións que se nos conceden por grupo político. Penso que sería unha moi boa idea, solucionaríamos o problema que temos para poder reunirnos en certos sitios
cos veciños, ou polo menos que eses veciños, cando necesitan información por parte de alguén que non forme parte do goberno, que forme parte da oposición, por exemplo, que teñan un sitio para poder se reunir decentemente. Nada máis, gracias. Vale. Bueno, pois empezo polo do local, porque penso que é unha pretensión dos dous, aunque non coinciden na súa pretensión. Unha nos piden un local na Casa Consistorial e outro nos piden un local en algún sitio. Evidentemente, a mí me parece que é perfectamente acertado. Na Casa do Concello, hombre, pois xa sería imposible, non? Porque polo espacio, non? Que ademais as administracións máis grandes onde ustedes gobernan non o teñen a oposición na propia Casa do Concello. Estou pensando na Diputación de Lugo, non teñen o grupo da oposición local na Casa do Concello. Evidentemente, nosotros nos parece que esas asignacións que lles facemos aos grupos políticos permiten precisamente ese tipo de cousas. E despois, se non sabíamos o que habíamos facer, xa nos deu o señor Ferreiro unha clase de como gastar o diñeiro dos grupos políticos, que nosotros nunca lle preguntamos a eles nin a naide, sabemos e conocemos perfectamente a lei, pero, bueno, o señor Ferreiro nos quiso dar unha clase de como debemos dedicar o diñeiro dos grupos políticos. Pensei que eso era cousa de cada grupo político, non, pero, bueno, evidentemente as delegacións de competencias, eu creo que ustedes poden preguntar por todo, pero o presidente da corporación sempre fai as delegacións de competencias e as muda ou as cambia en función de como lle parece que se vai a fazer a gestión ao largo do tempo, non? Pois hai algunhas que se cambiaron, hai outras que se fan diferentes, cambian personas da competencia. E, sobre todo, quero puntualizar unha cousa, que cando se fala da concelleira de Deportes, que dice que tiña outra delegación e agora cobra o mismo, non cobra o mismo. Esa delegación ten menos diñeiro da que tiña antes. Esa ni siquiera é igual, senón que, ademais, ten unha asignación máis pequena. Non sei se deron conta, pero creo que o leo a señora secretaria, a Consellería de Deportes, a cantidad, e a Consellería de Obras. E despois as demais competencias, pois efectivamente todas as competencias que non están delegadas en todas as administracións, pois as leva todas son competencias do alcalde, que as vai delegando en función do que considera que en cada momento é necesario. Quere decir que incluso ao largo da legislatura se poden mudar. De hecho, algunhas veces se mudan, e sucede ademais en moitas corporacións. Entón, con respecto a eso, pois creo que queda perfectamente claro, e tanto o Parque Empresarial como creo que hai unha Consellería de Promoción Económica que, bueno, lógicamente tampouco temos que explicar eso en profundidade, pero creo que pode dedicarse a algunhas cousas desas, ou non, pero as delegacións as fai o alcalde, son as súas competencias e as vai delegando en función en cada ocasión e en cada momento. E cando cambia as delegacións, volve a dar conta ao pleno, non? As delegacións nin siquiera, se non me equivoco, se acordan. As delega o alcalde e asunto arreglado, non? Vale. Entonces, como en todas partes, claro, como en todas partes. Como en todas partes. Nas administracións importantes, tamén. Así o fai. Ustedes se sonríen porque ustedes son moi dados parece que o que fan os demais roza a legalidade, o que fan ustedes cando fan, pero con moita máis intensidade, eso é perfectamente democrático. Pois non, señores. Iso é o que fan ustedes onde gobernan, pero con moita máis intensidade, con moitísima máis intensidade. Hombre, pois, voulles poñer un exemplo, para que ustedes se den conta. E se o tomen por ustedes, onde gobernan ustedes, aquí moi cerquiña, que é na Diputación de Lugo. O señor presidente, durante 4 anos, mantuvo as competencias de vías públicas. O señor presidente da Diputación, e as vías públicas da Diputación de Lugo, en este concello e en moitos máis, están intransitables. Pero que, ademais, o que decía o señor Ferreiro, que se debería poñer un pouco colorado, deberíase poñer, foi diputado na Diputación e tuvo responsabilidade de goberno, e as carreteras da Diputación de Lugo están sin desbrozar a estas alturas todas, que eu sepa. Eu non vin ainda ninguna desbrozada. E cando ele estuvo no goberno tamén. Entonces, claro, é que a veces
Todo isto, se non se dice, parece que é unha tomadura de pelo de cara aos ciudadanos e ao mellor de cara a nós, non? Eu xa expliquei varias veces por que non se desbroza 2 veces ao ano. Non se desbroza 2 veces ao ano porque haberá que pagar 2 veces ao ano o doble do que costa o desbroce, que é unha pasta importantísima, e non porque o Concello teña un endeudamiento, que claro que o ten, como a moitísimas máis administracións. E tampouco é verdade que ese endeudamiento seña para pagar os gastos corrientes. Outra cousa é que nun momento determinado pedíramos un préstamo porque así o permitía a lei de haciendas locales transformar unha serie de préstamos que tiñamos de operacións de tesorería pola situación de crisis económica que íamos sofrindo ao largo dos anos, destes últimos anos, o transformamos en un crédito de largo plazo. Pero iso non quere decir que o Concello de Outeiro de Rei dedique un préstamo cada ano a pagar os gastos corrientes. É que nada máis lexos desa situación. Claro, e eu creo que o Concello de Outeiro de Rei ten unha situación económica bastante razonable, porque é verdad que nosotros temos que facer moitas inversións e facemos moitas inversións e estamos aí constantemente aceptando esas inversións que nos toca e en moitos casos poñendo cantidades importantes, porque non olvide usted que, por exemplo, cando facemos o plan de obras e servicios lle poñemos ao mellor máis de 150.000 euros, a veces 200.000 euros ao plan único, e iso porque queremos seguir invertindo, e por iso nosotros vamos a seguir endeudándonos, outras veces pagando deuda, vamos a estar sempre nunha situación sostenible, perfectamente sostenible. Cando ustedes dicen que son dedicacións irrelevantes, realmente me parece impresentable esa postura por parte de ustedes. Porque esa é unha falta de respeto hacia as persoas que levan esas delegacións, que non merecen esa falta de respeto, porque se dedican con moita máis intensidade do que cobran. Pero, bueno, ustedes dicen que non vai contra as persoas, que non vai contra as persoas, que resulta que as delegacións as teñen os ángeles. Non, as delegacións as teñen persoas, e dice usted que son irrelevantes. Hombre, me parece impresentable que no primeiro pleno empecen ustedes con estas cousas. Pero, bueno, se queixarán das cousas que lles teñamos que responder. Pois a mí tamén me parece moi pouco o que cobran os funcionarios e os traballadores polos kilómetros, pero iso é unha legislación, me parece que estatal, que este goberno, que estuvo en case todo, e que dice que non deixa nada aí de atrás, pois realmente debería haber corregido fai moito tempo, porque creo que esa cantidad que cobran os funcionarios e os traballadores por kilómetros, pois se non hai 20 anos que é a mesma cantidade, debe faltar pouco, eu non sei exactamente, pero realmente me parece que a subida de combustible, que a inflación que tuvemos, me parece que eso é impresentable, é unha cousa que tiña que haber corregido o Estado, o Goberno de España, e debería haber corregido como corregiu o salario mínimo interprofesional, pero non elevando hacia arriba, senón que pagando as deudas que lle generaron o salario mínimo interprofesional, que me parece moi correcto esa subida que se fixo, pero que en servicios que ustedes acaban de mencionalo, como os servicios sociales, pois resulta que subiron os costes salariales un 30%, o cual me parece moi xusto, pero resulta que o Estado non aportou ningún céntimo máis. Ningún céntimo máis. O sea, que o cargue a comunidade autónoma de turno, que o cargue o Concello de turno e que o carguen os usuarios. Hombre, así subulle o salario a todos os funcionarios da Diputación de Lugo, porque total, a mí que me vai costar. O do Concello de Rábade, non hai ningún problema. Pero que pasa que temos moita cara dura, porque ustedes son os representantes deste goberno nesta corporación, deste goberno de España. Gústelles ou non lles guste. Eu xa sei que non lles gusta, sobre todo os do bloque non lles gusta, porque cando chegan a Madrid con un solo diputado, dicen que van a cambiar Galicia. Bueno, están dicindo agora, por eso digo, para que volvamos outra vez a ver se caemos na conta, e resulta que o grupo municipal, o grupo do BNG vai ser determinante en Madrid. Pois seguramente vai ser determinante, como foi durante esta legislatura, que non foi nin capaz de fazer unha rotonda aquí no Concello de Outeiro de Rei, que estaba aprobada no goberno de Mariano Rajoy, xa é presupuestada. E puñaron varias veces o paso de cebra e volveron a levar para casa. Eu já dixen ao goberno, home, deixeno aí.
porque como realmente goberna o seu goberno, pois ao mellor non lles dice nada porque o deixen aí posto. Mentre non nos fagan as obras que nos teñen que facer, hombre, é que, non sei, Ustedes deben pensar que como é o primeiro pleno non lles íbamos a contestar, pero vostedes de eso non se preocupen, e sempre van a ter contestación ás súas propostas razonado, e argumentado, non por capricho. E a piscina, sencillamente, nosotros non podemos invertir en piscinas privadas, en piscinas de unha asociación. Nosotros estábamos con un convenio, xa o expliquei máis veces, pero bueno, eu creo que o que non quero entender, pois hai que explicarlle moitas veces, porque así ao mellor termina entendendo, non? Tiñamos unhas piscinas en Bonxe nunhas condicións bastante deterioradas, e eu lles propuse en varias ocasións que nos cederan eses terrenos e esas piscinas ao Concello con un trato preferente para os socios que non son de Outeiro, porque os de Outeiro xa evidentemente van a seguir disfrutando no futuro, para que nosotros pudiéramos fazer unha inversión aí importante, non? E transformalas en piscinas actuales, pois non o pudamos facer, o cual tampouco critico a esa sociedade por facerlo así, pois nada, simplemente nos chegou a un acordo, e as piscinas se foron deteriorando cada día máis, e entón agora, pois, por facilidade, porque esas piscinas teñen moitísimas carencias e son moi difíciles de mantelas sin que se faga unha inversión importante, pois decidimos concordar con un grupo, con un centro deportivo importante que hai en Outeiro de Rei, o cual tamén agradecemos desde aquí a súa instalación neste concello, e decidimos acordar para este ano, que espero que só lo seña para este ano, porque o uso desas piscinas e desas instalacións deportivas, porque ademais, ustedes saben como a min, perfectamente, que se están construindo desde fai xa 2 ou 3 meses unhas piscinas novas en Outeiro de Rei, aquí no núcleo urbano de Outeiro de Rei, para que po ano, espero, tocaremos madeira, pero ao ritmo que van as obras creo que ten que ser así, sin lugar a dudas, de que esas piscinas, esas novas piscinas, que serán unhas piscinas públicas do Concello de Outeiro de Rei, esteñan en funcionamiento. Bueno, pois este ano facemos eso de transición porque concordarán comigo e non tendría sentido que nos fóramos fazer unha inversión fuerte e evidentemente que é un tema económico, claro. Hombre, podríamos gastar 100.000 euros ou 50.000 en arreglar as piscinas de Bonxe para o ano que ven deixárllelas. Pois me parece que sería unha gestión pouco lógica e pouco sensata, non? Entonces, pois ese é o motivo polo cual neste momento non vamos a utilizar a piscina de Bonxe e lle damos aí unhas condicións que eu creo que son favorables para todos os veciños de Outeiro de Rei que queran usar as piscinas xa se está publicitando, as piscinas do club deportivo que hai en Mosteiro, e que ademais é un club deportivo con moitas instalacións e boas, e que ademais ao mesmo tempo tamén estamos potenciando unha empresa que creo que tampouco nos ven mal facelo desde o Concello, porque creo que é a obligación de todas as administracións axudar as empresas a que teñan uns bons resultados. Entonces creo que queda perfectamente aclarado, e ademais lles agradezco que me houberan falado deste tema, porque así deixo claro aquí diante de todos de que as piscinas van estar este ano concertadas a uns precios moi razonables no centro deportivo de 10, e para o ano que ven van estar as piscinas municipales de Outeiro de Rei, además con un centro de BTT nas mesmas instalacións operativas. Bueno, e os cursos de natación evidentemente se van a seguir facendo como se fixeron sempre, porque incluso facemos cursos de natación en piscinas climatizadas, a veces o fixamos incluso en concellos, en piscinas fora do noso concello, pero ahora que temos piscina climatizada dentro do noso concello, que é do mesmo club deportivo, pois evidentemente tamén nos vamos a utilizar e vamos a seguir facendo. Non sei se está xa publicitado todos eses temas deportivos, creo que sí. E bueno, pois os veciños xa o conocen, pero
pero desde aquí, pois, mandarlles esa tranquilidade aos veciños e decirles que por ano que ven tenemos unhas piscinas novas, espero que impecables, espero que vean construídas, que está construindo a Xunta de Galicia con a aportación nosa, e desde aquí tamén agradecer a Xunta de Galicia esas inversións grandes e importantes que está facendo, non? E creo que máis ou menos queda todo contestado. E como non teño máis cousas, que creo que queda todo contestado, vamos pasar a votar a proposta esta de la corporación de indemnización por razón de servicios dos concelleiros municipais, dedicacións parciais, personal eventual e asignación a dotación económica aos grupos políticos municipales. Votos a favor? 8. Votos en contra? 3. Pues queda aprobado con 8 a favor e 3 en contra. E pasamos ao último punto, punto número 9, que é o sorteo de membros de mesa. Aproveitamos para facer xa hoxe o sorteo de membros de mesa, xa que a xente vai a ter moitísimas dificultades pola fecha en que se convocaron estas eleccións, que se convocaron de unha maneira, eu creo que absolutamente irresponsable, e que colla toda a xente de vacacións, porque non hai que olvidar que o último quincena de julio e a 1ª de agosto é, desde logo, con moita diferencia as quincenas onde máis xente hai de vacacións. Pois o que pretendemos con isto é facerlles esta elección de membros de mesa para que, polo menos, lle permitamos a todo o mundo que teña mala suerte, ou a suerte, pero bueno, porque participar no tema democrático sempre non é unha desgracia. É unha desgracia cando non o poñen nunhas épocas como estas. Home, hai sitios como Andalucía que incluso prohíben que se convoquen eleccións no mes de julio e agosto. Pero bueno, hai a responsabilidade deste goberno, deste presidente do goberno, pois non ten límites, non? Entón, bueno, pois nosotros que intentamos facer? Pois poñer a elección de membros de mesa na fecha o antes posible, para que todo o mundo que seña afectado, que lle toque, pois que realmente sepa que a máxima antelación para que poida decidir un pouco ca súa vida, ca súas vacacións, que facer, se aplazalas, se cambialas, e entón ese é o motivo que nos leva a facelo xa neste pleno e facelo xa con toda a rapidez do mundo, para que esa xente que esteña afectada, que despois tamén está afectado todo o mundo polo tema da votación, pero que toda esa xente pois o sepa que a máxima antelación posible, e nosotros o transmitiremos nun plazo breve a todos os membros que lles toque participar en algunha mesa. Por lo tanto, vamos pasar a fazer os sorteos sin máis dilación, e como é informático, pois prácticamente non temos casi nada que falar, nada máis que a escoitar o ordenador e coller as papeletas, vale? Desde la plataforma IDACELEC, igual que en mayo, simplemente pues iremos mesa a mesa como hicimos en aquella ocasión, y se sacarán 9 suplentes. En un primer momento en el acta, aunque se dé lectura a 3, ya se hacen constar todos, pero no se notifica a los 9, se notifica a 3, pero quedan para la bolsa de suplentes para evitar celebrar un nuevo sorteo, ¿de acuerdo? ¿Quién tenga alguna duda ahí? Mira, déjanos unha copia, Josefina. Sí. Non sei se con respecto a interventores ou alguna cousa, se queréis fazer alguna cousa, pero bueno, non sei se eso entra moito dentro das posibilidades de... Luego presentan las excusas. Vale, pues entonces ya cada uno con 9 suplentes, o 9 total. Bueno, tenemos un titular y 9 suplentes. Y 9 suplentes, bueno. Con 10 personas supongo que habrá forma más o menos fácil de que se vaya resolviendo. Vale. Vamos allá entonces. Venga, realizamos el tema. Distrito 1, sección 1. A ver, perdona. Distrito 1, sección 1, mesa A. Cuidado, ¿no? Aquí hay 2 suplentes. Sí.
Esto podrá probar antes. Es este solo. Imprimo. Otro de aquí primero. Es este. Pero me la puedes abrir para que la pueda leer. Igual en el fichero. No, eso es al final para hacerla. Está aquí ya. A ver. Entonces tenemos presidente Lucas Ramayal Otero. Suplente primero Lucía Ferreiro Real. Suplente segundo Emma María Pérez Vázquez. Vocal primeiro, Anabel da Parte Corzo. Vocal primeiro suplente primeiro, Óscar Seoane Seoane. E suplente segundo de vocal primeiro, José López Fernández. E vocal segundo, Manuel Varela Núñez. Suplente primeiro de vocal segundo, Abel Vázquez López. Suplente segundo de vocal segundo, Álvaro Meilán Montouto. Sección 1 me sale. 1-1B. Este de aquí. Presidente María Ángeles Carballés Fernández. Suplente primeiro de presidente Julio Noguerol Pérez. Suplente segundo de presidente Miguel Cabarcos Rodríguez. Voto por presidente. María Ángeles Carballés. María Ángeles Carballés Fernández. Vocal primeiro María Mercedes Pérez Villamide. Suplente primeiro de vocal primeiro José Luis Cobas Lema. Suplente segundo de vocal primeiro Daviña Rubinos Regueiro. Vocal segundo Josefa López García. Suplente primeiro de vocal segundo Vanessa Fernández Otero y suplente segundo de vocal segundo Juan Bao Castro. Seguinte mesa. Segundo. Sección 2. Eso. 1-2-1. No, sí, 2-1. 1-2-1. ¿no? O sea, distrito 1, sección 2, mesa 1. Única. San Lorenzo. Sobrenombres. Sección 1. No, sección 2. Eso. No, vale, sí. Así. Mesa 1-2-1. Sí que es Centro Social de San Lorenzo. Presidente María del Pilar Ruiz Pérez. Suplente primeiro de presidente Alfonso Gómez Novo. Suplente segundo de presidente Mario Pedreira Díaz. Vocal primeiro Vanessa Fernández Román. Vocal primeiro suplente primeiro María Jesús Cazón Campos. Vocal primeiro suplente segundo Antonia Ignacio Cancela. Y vocal segundo Abelina Castro Casas.
vocal segundo, suplente primeiro, Arcadio Fernández Freire, vocal segundo, suplente segundo, Luis Alberto Pérez Rodríguez. Seguinte mesa. Terceiro. Mateo. Mesa 3. 1-3-1. Escuela de Matela, presidente Germán Arias Granda, presidente suplente primeiro María Carmen Loureiro Carballeira, presidente suplente segundo Moisés Cervera Burgos. Vocal primeiro María del Carmen Fernández Folgueira, vocal primeiro suplente primeiro Juan Carlos Ribeira Bañobre, vocal primeiro suplente segundo Antonio Porto Trigo. Vuelve a vocal primero. María Carmen. Perdón. Titular María del Carmen Fernández Folgueira. Vale. Y vocal segundo Emilio Paz López, vocal segundo suplente primeiro Martín Iglesias Gil, vocal segundo suplente segundo Carlos López Pérez. Cuarta. Un 4A, sí. Escuela de Francos. Presidente Adrián Bujanda Cruz, presidente suplente primeiro Cristina Laje Suárez, presidente suplente segundo María Jesús Veiga Rey. Vocal primeiro Angustias Méndez Varela, vocal primeiro suplente primeiro Clara Morán Sánchez, vocal primeiro suplente segundo Diego Mariño Varela. Vocal segundo Juan Miguel Cobas Ferreiro, vocal segundo suplente primeiro María Visitación de Besa Grandío, vocal segundo suplente segundo Inés Méndez Cortés. 1-4-D. Sí, Centro Cultural das Pai, presidente Ángeles Comendeiro García, presidente suplente primeiro Emilio José Díaz Castro, presidente suplente segundo Patricia Quijada Fernández. Vocal primeiro María Teresa Peino Vila, vocal primeiro suplente primeiro María Carmen Freire Durán, vocal primeiro suplente segundo José Manuel Pol Somoza. Y vocal segundo José Manuel Pena Carreira, vocal segundo suplente primeiro María Paz López López, vocal segundo suplente segundo María Sol Escariz Estevo. Último. 1-5. Y ya. Sí, Escuela de Guillar, presidente Manuel Ojea Tallón,
Presidente suplente primeiro, Julio Rodríguez Rodríguez. Presidente suplente segundo, Miguel Rodríguez López. Vocal primeiro, Alejandro Guitián Zabada. Vocal primeiro, suplente primeiro, Gustavo Platas Vidal. Vocal primeiro, suplente segundo, Rocío Álvarez Sánchez. Y vocal segundo, Juan Barrios Sánchez. Vocal segundo, suplente primeiro, Beatriz Lastra Rodríguez. Vocal segundo, suplente segundo, Borja Ruiz Crespo. Imprimimos todos los listados, son tantas. Está bien. No hay nada. Estos son los completos que todavía Bueno, pero no tenemos máis asuntos de que tratar, levantamos sesión. Moitas gracias a todos. Sí, dentro de un ratillo estarán listos.